preguntábamos ya a José Luis, como eres como alumno? Como é? José Luis é un alumno especial no sentido que non só que lle gusten as matemáticas, é que se lle dan moi ben. Pero, cando digo moi ben, é moi ben. Digamos, o último recurso, cando facemos os xogos de operacións, digamos que é o que eu utilizo como último recurso para que el mostre, digamos, a parte dos exercicios máis difíciles que o resto non chega a eles, non? Claro, falas do resto porque José Luis non é o único alumno que tes e, ademais, faz unhas clases moi divertidas, dixéronnos. Dicen que sí. Por que? Contanos un pouco exemplos de como das ti as clases a estas persoas, moitas delas maiores, como José Luis, que buscan unha compañía nas túas clases. A ver, temos como 3 partes, en total é hora e media. Na primeira parte facemos o equivalente a cifras e letras, pero a parte de cifras. E é buscar un número que hai que conseguir. Ese número buscámoslo tirando 2 dados e que saia o que saia, súmanse, e ese é o número que temos que alcanzar. E despois tiramos 5 dados, que son os números cos que temos que traballar para chegar a ese resultado. Claro, son formas divertidas. Cifras e letras, pero con dados. Claro, formas divertidas de aprender, de que se fagan compañía, de que non estean sós. Exactamente. Mira, unha curiosidade, ti que fuches mestre toda a vida, non sei cantos anos estiveches de profesor en Guitiriz, a estas alturas, que son máis difíciles de levar como alumnos? Os novos ou os maiores? Os novos. Os novos? Sí. Hai unha cosa, hai que pensar que nos institutos veñen todos os rapaces, queiran, non queiran, lles gusten, non lles gusten, e ten que estar ali toda a mañá. Aquí as clases que, por chamarles de algún xeito, non? Ao taller de Obradoiro de Matemáticas ven xente maior que vai porque quere. Claro. E iso xa cambia totalmente o perfil. Pero que che aportan a ti eles, José Luis e os seus compañeiros? Que che aportan a ti como mestre? A min, satisfacción. É que é unha pasada o ben que nos encontramos, o ben que eles fan que funcione, o agradecemento que tamén é importante, non? Cando faz algo, se a xente agradece o que estás facendo, é moito máis agradable, evidentemente que sí. E entonces tamén estou moi de acordo con José Luis que o día ten moitas horas. E é unha forma de encher o día e de facer algo que nos gusta, porque eu tamén fago as mesmas contas que fan eles. O que máis festexan, sobre todo, é cando eu meto a pata. Claro, porque o mellor é o alumno que corrixe o mestre. Exactamente. Sobre todo en que os números que ti botas para facer operacións telos que utilizar unha vez nada máis cada un. E a veces, bueno, despistes e utilizas máis dunha vez, co cual celebran. José Luis dicíanos hai un anaquiño que el utiliza, e como a él seguro que o resto de alumnos da súa idade, utilizan as matemáticas como desculpa, porque o que realmente queren, indo a esas clases de matemáticas, é socializar, ter con quen falar. E o mestre, que tamén está xubilado, tamén utiliza as matemáticas da mesma maneira. Socializas, claro. Sí? Sí, claro. Sí, é unha boa forma de estar coa xente no día a día, acabas coñecendo a xente, acabas tendo temas de conversación, é agradable estar coa xente e, sobre todo, que o ambiente que hai no grupo é un ambiente moi bo, moi sano, moi positivo. Se algunha das persoas non lle salen as operacións ou non é capaz de chegar, pois a que está ao lado, pois apoia, axuda. É que é un apoio mútuo, decía logo José Luis, hai que tomar a chiquita antes ou despois, a festa. Eu digo unha cousa, só aporta aos alumnos ou o mestre que eres ti, Víctor, xa jubilado, que de repente te metes a darlle clases, mas outras actividades, a túa familia non che di, ti non estás jubilado, vente para casa,
non? Mellor cambiamos de tema. Deiche aí, non? Xusto che dei aí, non? Sí, a miña familia, sobre todo a miña muller, está desexando que chegue o 15 de xullo para decir isto xa está rematado, isto xa está rematado, isto xa non volve a suceder, isto tampouco, porque sí, influye. Claro, Igual é unha Influye. forma de que ti tamén teñas, acabado de decir, salvo a familia que tamén lle dedicamos e queremos moitísimo, pero unha forma de que ti tamén teñas, como decía José Luis, esa cabeza ocupada. Sí, E que atopes tamén a compañía deles. Sí. O que pasa é que eu estaba pensando na familia, non? O por que che din iso. E igual é que igual na casa saben que tendes moito máis en común cas matemáticas, todo o grupo. Facedes máis cousas que compartir as matemáticas. Non exactamente, porque... Hai moita movida culinaria. Sí, hai movida culinaria, sobre todo a final de curso, pero o que sucede é que ás 12:30 da mañá é a hora de ir facer a compra. Como facer a compra? Claro. Entonces, sobre todo as mulleres, témonos que ir, que eu teño que ir a buscar o pan, teño que ir a buscar a froita, teño que ir a facer a comida pos netos. Entonces, aí non hai forma de prolongar a xuntanza tomando un café. Bueno, pero podes quedar polas tardes, unha vez Sí, que a horta pero- estea regada, sí. os netos xa cos pais... Sí, unha o que pasa é que polas tardes E dime, hai outras pero actividades. a miña familia tamén me di, vente para casa un pouquiño, non? E Tamén che aparte dirá. desas xuntanzas, movidas culinarias das que falábamos, dicías a fin de curso. E logo as troitas de José Luis, Esas son sagradas. e cada pouco, porque vai de pesca case todas as semanas. Sí, bueno, pero nós conformámonos con par o remate de do curso Unha vez ao ano. Estamos vendo aí menuda troita que te pesca... Mira, aí enfrente, nese monitor, menuda troita que te pescas, José Luis, que eso dá... Eso é de inteligencia Pero, artificial. de inteligencia artificial, digo José Luis. Por a min que Pero ten a logo, etiqueta posta. Mira, Sí. despois Eso é de verdade, Despois, o que faz con xelas varias é para unha festa de fin de curso xa vos dá, non? Claro. A verdade é que historia máis bonita é que nos viñestes contar hoxe aquí, non? Recuperando esas clases de matemáticas, atopando compañía aí, mestre e alumnos ao mesmo tempo. E eu supoño que a través de José Luis todos os alumnos che queren agradecer, Víctor, pois todo o que lle estás aportando, sobre todo xuntalos, e ti ao mellor tamén a eles, Eu non? tamén O que lles les estou aportan moi a ti. agradecido, porque é unha forma de ter algo que vas ter que preparar, que estás pendente, que tes que ter a cabeza un pouco en eso, e eso axuda a ir pasando os días e a Víctor. facer novos proxectos. Víctor, José Luis, damos vos as grazas por acompañarnos hoxe e imos facer unha cousa, porque igual o resto dos alumnos e alumnas nos están vendo desde a casa, mandamos un bico moi grande, non? Claro, que han de Totalmente de estar aí e acordo. dir, e non se acordan de nós, sí que nos acordamos. Sí que nos acordamos, de todos os que estades aí na casa tarde tras tarde seguíndovos, en este caso, pois, o que acudides a este obradoiro de mates de Víctor.